Certamente da mesa pódense recoller aportacións moi importantes. Cais a primeira delas, despois xa vamos a dar paso ao público, porque estades aí tamén para intervir e ser activos e ser actores tamén, porque é fundamental ser actores dentro deste proceso de transición xusta. Pero a primeira pregunta, se me permitides, porque a reflexión xeral é que a transición enerxética é fundamental, pero que non todo vale. Non todo vale. Os argumentos expostos aquí nos fan pensar, sobre todo desde a perspectiva das comunidades de montes, nos fan pensar moito isto, en que non todo vale, e que ao mellor non é resistencia, é simplemente o que estades promovendo non é resistencia, simplemente é autorrespeto. E é distinto resistirse ou simplemente pedir respeto. En ese senso, vos quería facer unha pregunta de índole económica, se non che importa, porque ti reflectiche sobre ofertas insultantes. Deixame dicirche, en nome de todos, que sentimos tristura cando nos dis que vos sentides violentados, en tanto estafados, que tedes medo, como que eses sentimentos realmente non son óptimos, e non proporcionan ningún tipo de boa transición. Pero, Eru, tú nos falabas de que na vosa comunidade, no que ti entendes, recibides ofertas insultantes, desde unha perspectiva económica. Decías que o valor da oferta nada tiña que ver co que era o valor do recurso. Nos poderías, se non te importara, comentar sobre que tipos de ofertas se reciben hoxe en día por unha mancomunidade de montes como pode ser a vosa? Simplemente por contextualizar e para que todos seibamos, porque moitos de nós non temos esa información. Si me permites, antes non o puxe, teño unha fotomontaxe de como é o noso entorno, un pouco para que visualicedes cal é o valor, canto se paga isto. Entón, este é un vídeo que nos facemos para as persoas da aldea. Entón, é un repaso de como foi todo este proceso neste último ano. Nos non somos tan visibles como pode ser Colectivo A1000 ou Alarma en Terra de Montes ou a xente da Mariña de Lugo ou a xente da Coruña. Somos unha aldea moi pequena, pero levamos anos traballando na nosa comunidade e temos valor. Decíamos antes que nos somos socios dunha empresa moi importante a nivel de madeira, levamos moitos anos traballando con eles e a nosa comunidade ten un valor, producimos CO2, amén de producir madeira de calidade. Ben, este Monte Peón e os aeros irían aquí. Estas son as nosas casas. Isto é o que se ve cando entrades na miña aldea, non? Agora, si se consegue, imos a ver 3 macroaeros que despois veredes a montaxe, non? Canto nos ofrecen? Nos van a poñer 3 macroaeros de 254 metros de alto, de 4,2 megavatios de potencia. Aproximadamente xeneran uns 3 millóns de euros por aero ao ano. Así, cálculo estimado. Esta sería unha visión da aldea e aí estarían os aeros. O que nos ofrece polos 3 aeros, por 2 aeros que estarían na nosa comunidade, máis as zonas de acceso e todo o que sería a infraestructura do parque, non chega a 30.000 euros. Por ano? Por ano. Non chega. E cada un deles produce en torno a un valor económico de venta de... 3 millóns de euros, máis ou menos. Entón, 3 por 3, 9, estamos a falar, non? Sí? Sí. 2 estarían na nosa comunidade, unha na comunidade veciña. Entón, 3 por 2, 6 e 30.000 euros a peza. Sí, por ano. E nos, como comunidade, isto falábamos durante a comida, cambiaría o uso do solo de solo rústico de protección forestal a solo de chan industrial, co cal a comunidade tería que pagar o IBI
do parque, non a empresa, a comunidade. Co cal nos quedaría menos de, calculamos menos de 10.000 euros ano, despois de pagar os impostos. Por aeroxenerador? Non, en total. Nos farían un pago único, así moi amablemente, claro, porque como na nosa aldea hai mega autopistas para poder meter estas mega estruturas, pois nos pagarían un pago único de 15.000 euros, isto sí que é un dato concreto, por os destrozos dos accesos ao parque. Pago único. Único. Non é posteriori, ni mantemento, ni nada. Non, único. De acordo. Bueno, pois agora xa entendemos máis a dimensión económica que condiciona o que está detrás, un sentir, non? Que está detrás, un sentir. Falábamos de xustiza ambiental, obviamente xustiza é fundamental, o mellor este non é precisamente un trato xusto neste ámbito. Pero vamos a dar voz ao público, porque sei que a moitos de vos queredes facer preguntas e comentarios e xestións. O que vos vou a pedir é que sexades relativamente breves, vale? É dicir, fagamos a pregunta relativamente rápido para ter a oportunidade de que todas as persoas que queiran as fagan. Son as 6:15, entón imos indo xa un pouco apurados, entonces hai moitas palabras pedidas. Aquí tiñamos unha, ali tiñamos outra. Bueno, vamos entón pensando por aí, despois para ti, despois traes a Ana, cuarto, 4 preguntas xa temos. Adiante. Hola, simplemente lanzarvos dúas ideas, non? A ver o que opinades. Recollendo un pouco xa porque vamos pensando nas conclusións que podemos quitar de todo isto. Eu repetiría o que dixen pola mañá, pero como hai moita xente que non estuvo, a necesidade dunha, e a ver o que pensade en sentido, a necesidade dunha normativa lóxicamente autonómica, onde se poden situar, porque neste momento non temos esa normativa, non temos esa avaliación ambiental sobre o territorio, non temos esa delimitación, e despois unha reforma da lei do sector eléctrico que permita pasar dese sistema de autorizacións ao sistema concesional, que é fundamental, non? Porque se non hai sistema concesional non hai maneira de poder compensar e de poder definir a participación do público, do social, das comunidades de montes, dos concellos, etc. E segunda cuestión, eu creo que recollendo a idea da experiencia danesa que falaba a profesora Regueiro, ese tema das conferencias de consenso, eu diría en Galicia a 3 sectores concretos: produtores do primario, agricultores, gandeiros, pescadores, consumidores e logo as comunidades de montes, as comunidades locais, non? Creo que é unha cuestión fundamental, xa non só por un sistema de xustiza, sino por un tema de definición europea. Eu creo que os extremismos do Green Deal poden darnos un disgusto grande o domingo, a nivel de toda Europa, non? E eu creo que é unha cuestión que defender as comunidades de pescadores respecto dos intereses de comunidades de pescadores, respecto, por exemplo, da eólica mariña, non? Que é un asunto absolutamente fundamental, e se non se defende desde o país, van a acabar defendendo os vox de turno e grupos que xa están dicindo que son voceiros dos agricultores e voceiros dos pescadores, cando eles son voceiros de outro tipo de agricultores e pescadores, son voceiros de determinados proxectos macro. Bueno, aí está un pouco as dúas ideas, a ver que podes ampliar sobre elas, non? Raquiñas. Bueno, quen quere coller esta pregunta dentro da mesa? máis palabras. Sí, vamos coller máis palabras, é verdade. Así xuntamos todas. Aí atrás estaba a segunda persoa aí. Xa falamos moito. Despois Ana e despois Ana. Bueno, eu vou vos a dar un exemplo do que pagan por unhas terras da liña de alta tensión de Acibal, para que vexades o insulto. Por 6 leiras, que son pequenas e polo tanto eran menos de 1.000 euros o que lle ofrecía Norvento, cando chega o xustiprezo, chega un importe casi 4 veces superior, o xustiprezo. E iso que cando van por ali os agapitos, como lle chamamos nós, pois ven asustando a xente con que se non asinas o que che ofrecemos, van che expropiar.
Entón, pois, eso, o xustiprezo era casi 4 veces maior ca oferta inicial. Pero cal foi a sorpresa destes veciños que algúns deles, como se negaron a firmar en todo momento, chegaronlle agora alegacións ao xustiprezo de 2 das fincas, porque estaba mal calculado polo tribunal que calcula ese xustiprezo e, polo tanto, podería haber un enriquecimento inxusto. Nunha das fincas, ese enriquecimento inxusto eran uns 100 euros. É dicir, esa é a cara dura. Esa é a mala leche que che meten dentro, porque claro, con eses importes a onde vas a loitar? Pero é así con todos e cada un. Entonces, como os agapitos veñen diante da información que o Concello non a dá, en moitos casos está sempre a defensa do grande, pois claro, a xente asina terreos sin que siquera se sepa si vai haber efectivamente unha expropiación, porque o proxecto ainda non está aprobado. Pero eles xa van diante conseguindo todas esas sinaturas. Eso por un lado. E logo, por outro lado, que sempre teño esa dúbida, non? Con que si somos demandantes ou si exportamos ou si importamos. E claro, hoxe pareceume entender algo que era enerxía ou electricidade, non? Ben, pero falábamos de que se exporta un 40% de electricidade. E falamos tamén, e eu tive en ocasión nunha charla que dou a ministra Teresa Rivera en Vigo fai un tempo, decirlle que me parecía que o que estaban plantexando con Galicia era unha chantaxe. Si queredes industria, temos que colonizarvos. Eso foi o que lle planteei. Entonces digo, se estamos exportando o 40% de electricidade, como é que non temos industria que consuma ese 40% de electricidade? Que vai vir a posteriori, cando se construían os floteles, por exemplo. É que, porque a min isto recórdame o dos floteles, aqueles que se iban construir en Galicia, que eran 12, me parece. Entonces, non sei se o entendín ben, pero que se nos sobra electricidade podemos exportar o 40%, como é que nos din que temos que instalar máis megavatios para traer industria? Xa poderíamos ter. Nada máis. Gracias. Gracias a ti. Ana. Sí, moi breve. Claro, a esas contas que facedes, eu entendo, porque isto nunca se considera, cando son as contas de grandes macroproxectos industriais, nunca se considera o uso que se ten ao territorio normalmente. Correcto. Nin o uso, nin o valor, non? O valor. Entón, o uso que, cando vos facedes as contas, aí habería que restar o que deixades de percibir, porque xa está despercibindo algo por ese monte. Por suposto. Co cal, en vez de 10.000 euros, pues quedan bastante menos. O sea, a conta, non sei. Pero poño o acento en que nunca contamos, nunca sumamos o coste de oportunidade, nunca. E o coste de oportunidade é importante. Aí xa hai algo. Se o barremos, xa os percibís. Sí, totalmente. Adiante, hai outra persoa aí. Mentras que chega o micro, eu tamén quería falar do que xa moitos de vos mencionaste, dos efectos redistributivos de todo isto, mentras que chega o micro, dixen, sí. Que é que falábamos do rural, vale? Falábamos da enerxía, do custo da enerxía do rural, do que gastan as familias do rural, todo iso como a factura da produción enerxética no rural. Mais, efectivamente, como Ana tamén indica, o valor do uso dos recursos que proporcionan non se ten en consideración. Son no rural tamén onde máis ecosistemas se protexen, onde máis biodiversidade se protexe. Entón, se falamos de transición enerxética xusta para reducir CO2 e, por tanto, mitigar o cambio climático, tendo en consideración a importancia que ten a biodiversidade e a protección da biodiversidade, que mágoa é que esas persoas que viven no rural, que ao mellor non teñen a casa tan ben acondicionada como deberían ter, cobraran unha pequena renda ou que fora determinante para seguir proporcionando os seus servizos de protección á biodiversidade como están a proporcionar. Solamente unha reflexión sobre custos e beneficios da que falábamos. Adiante. Boa tarde. Sendo o problema do cambio climático e o clima prevérico, desde o meu punto de vista, os problemas graves que ten agora mesmo a sociedade,
indo ao caso galego, poñer máis eólicos, agora mesmo, non significa baixar a dependencia enerxética. A dependencia enerxética de Galicia, de toda Europa, ten a ver ca mobilidade e ca industria. Se non electrificamos a mobilidade, nin electrificamos a industria, que é o que está a pasar, nós podemos poñer máis megawatts eólicos, pero para exportar. O problema é que non estamos descarbonizando. Dito isto, eu son partidario, eu creo que vai haber que poñer máis renovables. Eu explico por qué. Vimos de pechar as térmicas no país. En cifras redondas son 2.000 megawatts. Entre pontes e Miranda, 2.000 megawatts de carbón. En eólica son 6.000. Porque o carbón funciona, igual que gas, 8.000 horas ao ano, cifras redondas, e os eólicos 3.000. 2.900, 2.800. Non é comparable a potencia instalada dun e do outro, polas horas de funcionamento que ten a cada tecnoloxía. Entón, é para saber o que son 6.000 megawatts eólicos que sustituirían as dúas de carbón que pechamos, decir que na Galiza actualmente hai 3.800, 3.900. O sea, desas magnitudes non nos temos. A pregunta que eu quero facer é o seguinte. Eu teño a sensación de que o custo social e as desigualdades sociais que provoca a transición enerxética non están explicadas. Non son conscientes a sociedade do custe e a desigualdade. Xa existen, ahora mesmo, en pequena escala. Ahora mesmo, como dixo un compañero, as clases máis precarizadas, vía impostos, están subvencionando a transición das clases máis solventes. Estamos en Compostela. Un veciño ou veciña de Castiñeiriño ou de Pontepedriña non vai poder identificar a mobilidade porque non ten garaxe. Que teñen un chalé aí no Rosario, pero hai que pagar as casas precarizadas. Montar un cargador particular na casa para coche eléctrico subvencionan hasta 80% particular. E que subvenciona? O común da sociedade. Entón, a explicar, o sea, todo o mundo está en contra da guerra e contra o cambio climático. Explicar que o que se quere facer que a enerxía, por primeira vez na historia da enerxía, que é suplir fontes enerxéticas por enerxías renovables, porque esta nova enerxía é unha suma de fontes enerxéticas se foron usando ao longo da historia. Madeira, carbón, petróleo, gas, se complementaron. Agora queren se sustituir. E iso é moi complexo. Moi complexo. Eu non teño percepción de que haxa unha visión social do que vai provocar as desigualdades sociais que hai que facer, que hai que lutar contra o cambio climático. E a preocupación política é a seguinte. A resposta ante isto, o que eu percibo son dúas lecturas. Un é o negacionismo climático, a ultradereita, que avanza en toda Europa, porque ante un problema tan complexo como este, solucións fáciles, discurso fácil da ultradereita, e outro discurso que escoito na esquerda, que é o decrecemento. O decrecemento. Na esquerda, que ten máis coñecemento, algúns, hai máis capacidade crítica. Como non lle dan as contas, a solución é decrecer. O que non se explica en que decrecemos. É quen decrece. É quen decrece. Que aí non entran as desigualdades sociais. Entón, eu quixera saber se dende a mesa a mí tocou me dar moitas charlas de enerxía por o país adiante. Eu son da CIGA, son do Vidal. E unha das cousas que descubrí, porque eu sempre viví no mundo da enerxía, traballei 40 anos nunha empresa eléctrica, que a sociedade non tiña a percepción de que a enerxía eléctrica non se almacena. Cando lle das un interruptor, estás mandando un órgano sistema para que produza. E cando apagas, estás demandando un sistema eléctrico para que deixe de producir. Está en casación online permanentemente. Producción e consumo é unha singularidade deste produto, unha singularidade técnica. Pero eu penso que había unha percepción de que hai almacenes por aí con kilovatios. Isso non existe. Entón, se na mesa pensades que o tema das desigualdades que vai significar, poño tamén en exemplo, eu que remato. Hai unha legislación que se está adiando que é a zona de baixas emisións, que é que nas urbes de máis de 50.000 habitantes, sete grandes vilas galegas, teñen que definir zonas onde non pode entrar determinado tipo de vehículo. Exclusión vía económica. Exclusión vía económica. E
E iso está sadeando porque iso ten un impacto social. E iso é moito malo de ver. Se tedes percepción de que isto socialmente, o calado que se quere facer se está explicando a sociedade. Porque aí vamos ter moitos problemas que outro dereito. Porque vai haber un discurso teno mallado. O discurso teno niquelado, niquelado. Aquí non hai cambio climático e estes son 4 zumbados. Moitas grazas pola tua aportación. Bueno, vamos logo rápido. Quen quere contestar primeiro? Por alusión? A min Sí. non me aludiron, pero sí. Vamos a Eu asumir, respondo, vamos a sí. asumir. A ver, fixestes aí unha serie de intervencións, todas elas moi interesantes, non me vou a referir a todas, pero sí alguna, non? E aquí hai xuristas, e que vou dicir, o mellor, pois, estes xuristas están en desacordo comigo, e incluso moito do movimento social en contra dos parques eólicos, cando nos vamos a algún concello, nunca fomos antes de Ulla, pero estamos dispostos a ir, e decimos isto, algúns, pero si estuvemos en Campo Lameiro, polo tema do parque eólico Acibal, é que é mellor un mal acordo que unha boa expropiación. Nos dicimos isto sempre, e aquí hai un xurista, vale? Por menos un que eu coñezo, de referencia para min. É mellor un mal acordo que unha boa expropiación. Bueno, claro, depende, pero na revisión das 400 expropiacións vinculadas con parques eólicos que chegaron ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, un traballo que fixemos, non encontramos nin a primeira que mellorase ao peor acordo, e hai acordos malos, de acordo? Isto non quere decir que teñamos que conformarnos con migallas, como dicía ela, senón é un punto de partida, non? Que ocorre? O que ocorre é que nas expropiacións, a lei de expropiacións é unha lei que ten 70 anos, ou, bueno, non 70, pero 70 anos. Véncenos a todos os que estamos aquí, casi seguro. No caso das liñas de alta tensión, o que ofrecen as empresas é un pagamento único, non unha renda, de acordo? Entón, no caso específico das liñas de alta tensión, pode resultar interesante ir a unha expropiación, vale? Sobre todo, se a construímos ben, se temos bons equipos e construímos ben. E ese caso que ti comentas é moi interesante, dese xustiprezo que multiplica por 4 ao prezo inicial. Pero no caso dos parques eólicos, incluso, ela aquí non deu un valor por metro cadrado, pero se puxéramos un valor por metro cadrado, que se está, por exemplo, os parques eólicos como tesouro, do que falaba Kiko, ou os 5 parques eólicos vinculados ca gran eléctrica que é no norte da provincia da Coruña e no oeste da provincia de Lugo. Está ofrecendo 0,70 euros por metro cadrado, de acordo? 0,70 euros por metro cadrado, anual, de acordo? Entón, é un prezo baixo, se o comparamos co que está ofrecendo nestes momentos outras pequenas empresas que están ofrecendo un 15, un 17, un 18 ou un 20 euros metro cadrado ano por 30 anos, non? Entón, ben, temos que entender ben cada caso para dicir se as ofertas son, eu tamén apuntaré isto aquí, non sei como era, as ofertas eran violentas, non? Bueno, hai que analizalo. Insultantes. Hai ofertas que son insultantes. É insultante, por exemplo, o que está pasando en Muras. O que pasa en Muras é absolutamente insultante. Porque foi un proceso que ten máis de 20 anos. E ali compraron, con esas triquiñuelas, con esas trampas, que, por certo, o nome de Agapitos puxémonos nós desde o Observatorio Eólico de Galicia, e agora está extendido, porque descubrimos que un intermediario que había en Castro Verde, dunha empresa moi grande, chamábase Agapito, e gustoume o seu nome, pois este Agapito, cando chegou ali a Muras, chegou a comprar terras onde hai eólicos a 100 pesetas o metro cuadrado, sabedes? A 100 pesetas. Entón, o que está pasando en Muras é que, en proporción, a pesar de haber 264 megavatios instalados e de produciren no 22 máis de 100 millóns de euros nun concello tan pequeno como en Muras,
e de ser o primeiro concello en PIB per cápita de Galicia nese mesmo ano 22, de acordo? O que está pasando é que o que reciben os propietarios e as propietarias está por debaixo da media galega, porque se aproveitaron daquel contexto con unhas ofertas absolutamente imposibles e indefendibles. Quero dicir a ela tamén que o que está facendo Enel agora, o que está facendo Enel é que non hai unha proposta de contrato, non pon enriba da mesa unha proposta de contrato, chama os propietarios e di, mira, son 0,73, asinas ou non asinas. Pero é que os contratos é unha operación mercantil, e nunha operación mercantil teñen que haber un contrato que vincula as dúas partes cunha serie de cláusulas. Eu, cando acabo de escoitar isto que dixo Eru, de que é a Comunidade de Montes quen ten que pagar o IBI, é que non mo podo creer. Non mo podo creer. Porque iso é o que ten que estar nas cláusulas eu iso non mo podo creer. De acordo? Outra cousa é que eles, como dicía Ana, van perder, vai haber un lucro cesante non só na superficie que ocupan, sino tamén na superficie que cambia de cualificación urbanística e que o plan xeral pode determinar que onde había, e isto está pasando no Cerdido, que tuvemos varias consultas do Cerdido, que hai unha forte produción forestal, están temerosos de que non lle van a pagar que vai ser posible que deixen de producir, que non lles contemplen, que non teña a posibilidad de seguir producindo madeira. Ben, isto é interesante. Ben, e outra cosa que tamén quería decir, non vou decir nada máis para deixar, os efectos redistributivos, e falando de Muras, fixaimos o que está pasando. O que está pasando é verdade que a transición enerxética verde ocorra ou non ocorra, pero nese proceso de sustitución, porque Fernando decía, había 2.000 megavatios e agora non os hai outros. Hai un proceso de sustitución. Ese proceso foi pagado por todos nós, porque durante máis de 20 anos o goberno español, que isto foi unha atribución, era unha atribución do goberno español, puxo en marcha unha política que chaman o feed-in tariffs, e por cada megavatio hora que producían recibían unha cantidad de diñeiro. De onde saía esa cantidad de diñeiro? Dos nosos petos, dos orzamentos públicos. E que está pasando agora? E poño novamente o exemplo de Muras. En Muras está en marcha un proceso de repotenciamento de dous parques eólicos que se chaman Muras 1 e Muras 2, que son propiedade de Iberdrola. Iberdrola presentouse a unha convocatoria dos fondos Next Generation e recibiu 11 millóns de euros para repotenciar eses parques eólicos, eses dous parques eólicos que están amortizados hai 15 anos. E eu pregúntome, é necesario que a política ambiental, que a política de transición enerxética requira deses fondos Next Generation para... Eu creo que non. Iberdrola non, nin Iberdrola, nin ninguén, ninguna promotora necesita unha subvención, non necesita un só euro para que poda competir a produción eólica actualmente, sobre todo, coas tecnologías convencionais, sobre todo co problema da imposición ao carbón. De acordo? Eso é... E en relación con isto, quero decir que tamén eu non estou de acordo, non sei se estou de acordo ou non con Fernando, porque non houve tempo de discutilo, pero esa equiparación que el puxo aquí entre os negacionistas e o decrecemento, eu... Non comparou. Sí, puxo os dous extremos, puxo os extremos, da dereita e da esquerda. Duas teorías. A dereita e a esquerda, o decrecemento, bueno, antes disto, quero dicir que non estamos electrificando suficientemente, pero temos un mecanismo que non estamos facendo uso del e que podría ter efectos redistributivos positivos, que é o empoderamento da cidadanía como prosumidores. Porque por primeira vez na historia da Unión Europea están dicindo a cidadanía produce a túa propia electricidade. Nunca antes a Unión Europea nos dixo produce os teus propios alimentos. Nunca. Nos están dicindo isto. Entón, hai un mecanismo que son o das comunidades enerxéticas que nos permitiría correxir en certa medida esa redistribución. Hai moitos problemas que as comunidades enerxéticas, nós estamos traballando moito ese tema, estamos aprendendo cada día e por aí poderíamos correxilo. E o do decrecemento, para min, o decrecemento é unha perspectiva imprescindible para sermos capaces, tendo en conta o problema das desigualdades e dos desequilibrios norte-sur e outros, de acordo? Pero desde unha perspectiva global de planeta Terra necesitamos de crecer, necesitamos deixar de crecer. É evidente que na India ou en Bangladesh teñen que mellorar a súa calidade de vida,
e nós temos que ser capaces de sacrificar unha parte da nosa calidade de vida ou do noso desperdicio, porque a veces moito do PIB do que estamos obtendo é puro desperdicio, de acordo? Entón, ben, temos que ser innovadores. O decrecemento é algo que nos fai pensar e que nos debería axudar a construir unha sociedade da obsolescencia planeada, unha sociedade da vara de medir do diñeiro, unha sociedade do crecimento exacerbado, unha sociedade do capitalismo da vigilancia ou do capitalismo da globalización, é unha sociedade que vai directa a un colapso social, xa estamos, e un colapso ambiental que está vindo. Por lo tanto, o decrecemento axúdanos a pensar nesa perspectiva da xerarquía de sistemas, sendo o económico un subsistema dun sistema maior que a natureza, non? Creo que ese é o punto que nos pode axudar a pensar. Pois moitas grazas. Vou a seguir con dos comentarios que facía Fernando sobre a necesidade da comunicación neste proceso enerxético, neste proceso de cambio e transición enerxética para que as cousas sexan máis suaves. Fernando, ti pensas que a cidadanía ten suficiente información? Pensades que se ten suficiente información? Bueno, eu penso que hai unha falta de pedagogía dentro do contexto que dicía Fernando, eres? Sí. Digamos, de entender ben o problema que temos diante. Eu sí que quería engadir un problema máis, que o demográfico. Revisando datos, resulta que nos últimos 10 anos temos 100.000 mozos menos vivindo en Galicia. E ao mesmo tempo, no ano 2020, se mirades, dase algo moi evidente e moi, bueno, non sei como denominalo, pero é que no ano 2020 pasa a ser maior a poboación ocupada maior de 45 anos que a menor de 45 anos. Nunca pasara isto antes. En ano 2020 xa son máis as persoas ocupadas de máis de 45 que de menos de 45 anos. Isto é algo alarmante. É dicir, estamos falando aquí desto, que está moi ben, pero a pregunta é tamén que futuro vai ter Galicia a nivel, digamos, xeracional, poboacional, non? A que se vai... E isto o enlazo coa inexistencia, que dicía Eru tamén, inexistencia de ofertas reais de traballo para os nosos mozos e mozas. En Galicia non se apostou pola industria, en xeral. É dicir, a industria que crea valor, a industria que dese valor engadido do que falamos, en Galicia producimos moito leite, pero os produtos derivados do leite que levan o valor engadido, o leite marcha para outras localidades, para enriquecer ese leite e producir valor, non? Entón, sí que é certo que nos falta pedagogía tamén, digamos, como, non sei como denominalo, como pobo. É dicir, nós temos moitos recursos e moi bons. Pasou na pesca tamén, é dicir, cara onde imos? Que é o que temos? O que temos agora mesmo son recursos que podemos utilizar para ben ou para mal. Hai que poñelos en valor. Se nós non os poñemos en valor, ninguén o vai facer por nós. Entón, eu penso que nos falta pedagogía para entender que os recursos ben empregados e obviamente nun contexto de redistribución, de creación de valor, de creación de postos de traballo reais, comentaba antes Xavier, é dicir, non é cuestión de falar non, sino é falar de futuro para a xente, porque o mellor, para que estamos facendo todo isto? Ao final, os nosos mozos emigran e van a outras cidades onde está a industria que se enchufa ao que producimos nós e crea postos de traballo que nós aquí non somos quen de crear. É dicir, este plantexamento vai máis alá da transición enerxética. A cadea de valor é fundamental. Se non somos quen, por eso propoñía eu lanzo esa idea de por que non unha zona franca no norte de Galicia que aglutine todo o que significa o sector enerxético para poñelo en valor e para, a partir de aí, exportar ao resto do mundo, pois incrementar esas licencias, todo o que son digamos, o que crea valor da enerxía, non? E crear postos de traballo para os nosos mozos e mozas que poidan quedar aquí. Ainda así, é certo que as empresas adoitan comentar que agora mesmo das unha situación real e é que non teñen xente para contratar. Xente do sector enerxético non pode contratar aquí porque non hai xente. Non sei se, o sea, entendo que falta man de obra e teñen que, digamos, traer xente de fora.
aquí, a traballar no sector da enerxía. Sobre a normativa, planificación, deseño, eu penso que tamén é certo que somos cada vez máis maiores, imos cara a unha serie de coidados cando sexamos maiores que vai ter que ser coberto tamén, digamos, por empresas ou por o sector público que asuma ese coidado dos maiores e que cada vez somos máis. Pero se non somos quen de crear valor para os mozos, non haberá mocidade aquí. Esa especialización da industria galega, da economía galega, temos que ir cara ao esencial, temos que ir cara ao sector de saúde, temos que ir cara ao sector das TICs, aos centros de datos. Os centros de datos consumen tamén bastante auga que por agora aquí temos. Por que non somos quen de competir con Aragón para atraer ese tipo de investimentos? Crean postos, digamos, postos de valor engadido tamén para a xente. Bueno, un pouco quero deixar esa idea de que temos que ser quen de nos poñer en valor o que temos para, a partir de aí, crear futuro para os nosos mozos e mozas. Moitas gracias pola reflexión, Fernando. Vamos ir moi rapidiño na mesa para dúas cousas máis e despois damos outra vez a voz ao público. Eru, moi interesante os comentarios que nos indica sobre o que é realmente unha oferta insultante. Pero imagínate que non fora unha oferta insultante, se fixera uso de outra frase de Castelao moi popular, que é a terra para quen a traballe, e o valor para quen a dé. Entón, se estiverades enfrentando un diálogo construtivo con ofertas non insultantes, cal sería a vosa posición? Sería decir, non nos compensa, non nos interesa, estamos a producir outra cousa, ou é simplemente, precisamente, a barreira de entrada, o problema máis importante é precisamente iso, un trato non xusto? A ver, dentro dese imaginario colectivo que falaba antes, non, do enfrontamento do rural co urbano, que é algo que están aí inoculándonos na cabeza, tamén nos inoculan que no rural non hai nada, que é un páramo, non? As empresas, pois, chegan e, ostras, se sorprenden cando alguén negocia, cando menos, como decía Xavier, en igualdade de condicións e con autoritas, non? Con voz propia. A comunidade a que represento non é nin cando menos un páramo, nin cando menos un páramo. Nós somos rendíveis a todos os niveis, económicamente, socialmente, socioeconómicamente. É dicir, temos un plan de viabilidade, funcionamos como calquer outra empresa. Únicamente somos unha comunidade de propietarios. Vamos a simplificalo deste xeito, que non é a realidade porque as comunidades teñen o seu propio sistema, a súa propia legislación. Pero non somos rendíveis, económicamente tamén. Non é un páramo a miña comunidade. Ten un proxecto de viabilidade a 10 anos. Nós temos un plan de xestión forestal a 30 anos. Xa vos digo que somos partners dunha empresa onde temos instaurado unha serie de árbores para traballar en madeira de calidade. Evidentemente, nós non pertencemos a unha zona agraria, de desenvolvemento agrario, nós non temos gando, non temos outras cousas, nós adicámonos ao tema forestal fundamentalmente, con outras sinerxias que produce o propio monte, non? Un valor turístico, somos unha zona potencialmente explotable, é dicir, somos o inicio da Serra do Suído, quero poñer en valor a Serra do Suído, somos o Caurel do Sur, a dorsal de Galicia, unha serra espectacular que non ten a categoría turística que se merece, non? Pero que hai moitos emprendedores e emprendedoras a nivel emerxente que están poñendo en valor toda esa paisaxe que temos e todos esos recursos culturais e sociais que posuímos como comunidade. Entón, non nos minorizan, que é outra palabra que quería empregar antes, non? Nas negociacións non nos tratan en pé de igualdade. Por que a súa tecnoloxía vale menos que a miña terra ou que a miña biodiversidade? Por que? Que marca o valor? Entón, a negociación sempre é como yo valgo máis, non? É dicir, que tú, non? A miña tecnoloxía, a miña necesidade, non? Vale máis, non? No noso caso, xa vos digo que non é así,
non somos rendíveis, que debería haber moitísimas, ao mellor estos fondos de Next Generation de Iberdrola se dedicaran ao desenvolvemento dese 25% do territorio de Galicia que está en mans de Monte Comunal, por exemplo, pois ao mellor era moito máis útil para o país, non? Nos producimos CO2, lavamos a cara tamén da transición verde. Non é só que pasados ese ciclo das plantacións vayamos a obter un rendimento económico que é moi superior, porque o temos contrastado, moi superior ao que nos ofrece este megaparque. Producimos tamén CO2 e captamos, non? É dicir, nós non somos un páramo, o páramo é no que nos queren converter. Pois moitas gracias polas reflexións. Nos queda escoitar a Francisco, a Kiko, desde a perspectiva da CIGA, desde a perspectiva dos traballadores. Mal se perdemos este camiño xa andado e, sobre todo, mal se non sabemos empurrar cara a unha transición xusta, que tamén cara ao traballador, xusta hacia o medio ambiente, xusta socialmente. Que ves ti que botas en falta para que isto suceda de verdade? Sexamos un exemplo dunha transición xusta tamén a nivel do traballador, por suposto, da forza de traballo e do empoderamento colectivo. Bueno, nós estamos acostumbrados a escoitar o tema da transición xusta desde fai anos xa, que non la levan vendendo, e a realidade é que é todo menos xusta, non? Citando os casos que nos conocemos, estamos a falar do que hai é, polo momento, destrucción de emprego, mobilidade da xente, pero creación de posto de emprego alternativo, ningún polo momento, non? Houbo mecanismos que se plantexan como o tema dos convenios de transición xusta, que non se chegaron a implantar nunca, os fondos de transición xusta, que tampouco se chegaron a implantar nunca, ou incluso os proxectos que asignaron os métodos que asignaron, os instrumentos que asignaron entre Ministerio de Transición, Ministerio de Traballo, Comisións e UGT, que derivaban ás empresas propietarias das grandes térmicas para facer esa transición, non? O que chamaban, no noso caso, Futuré, por exemplo, non? En ningún desos casos está funcionando o instrumento, non? Nós temos exemplos de instrumentos anteriores que foron forzados, non? Houve que provocalos, pero donde había participación sindical, participación social, participación empresarial e a Xunta. E a partir de aí, con fondos enriba da mesa, fose quen de crear emprego alternativo diante de situacións tan traumáticas como poderon ser o peche das minas de carbón tamén, non? Esos modelos funcionaron e na práctica deberían de funcionar agora tamén, non? Pero é unha cuestión de posicións, non? De como se plantexan, non? Nos entendemos que, basicamente, o que hai é un discurso que se repite periódicamente e de forma cansina, pois dicindo que van a vir proxectos industriais, que si son proxectos de novas tecnoloxías, pero que ao final non se concretan absolutamente en nada, non? Un pouco o que preguntaban por ali, se somos excedentarios en electricidade, por que non se aproveita eso para electricidade, para implantar empresas? É o que chamamos o consumo de proximidade, non? O quilómetro cero, que se aproveite para eso, non? Aquí ocorre todo o contrario, é que aquí hai ora un mecanismo donde unha empresa promotora dun parque eólico que está fora de área de desenvolvemento económico e, por lo tanto, non podría ir adiante, non? Pois asigna un contrato de compraventa con electricidade con un proxecto industrial que dis que se vai a implantar a un precio competitivo e iso a Xunta dalle o visto bo. Pero cando preguntas cal é o precio competitivo, non cho din, porque é confidencial. E o criterio é que quen di que é competitivo ou non é que non vai a comprar. E cando lles preguntas, vale, e se ese proxecto industrial non vai para adiante e o parque xa está implantado, que pasa? Bueno, pois iso tampouco non está previsto tampouco, non? Logo son mecanismos para seguir engañando, para seguir mareando e, como decía antes por aí, pois para seguir producindo máis electricidade, pero non para as nosas necesidades, sino para necesidades de outras zonas, non?
basicamente. A respecto ao que se preguntaba das modificacións legislativas, son máis que evidentes. Non? Falamos do tema das concesións, falamos do tema de por que os 50 megavatios de límite para que seña un proxecto autonómico ou seña un proxecto estatal, porque as redes de distribución tamén están en mans privadas e non están en mans públicas. É dicir, hai cambios que se teñen que acometer xa de forma urxente tamén. Non? E a respecto do que se falaba por ali de información para a sociedade, bueno, hai enquisas feitas en determinados concellos onde se pecharon centrais térmicas que o que admite a xente ali nesas nas propias enquisas que información absolutamente ninguna, desinformación, máis ben, non? Por lo tanto, é básico trasladarlle a xente, sobre todo, que isto vai a costar e que o vamos a pagar. Quen está disposto a renunciar ao seu estilo de vida actual? E, ademais, pagar por renunciar a ese estilo de vida actual. Dicir, quen des que estamos aquí ten coche eléctrico para desplazarse hoxe a casa ou vir a Compostela? Nós non. Nos viñemos un coche de combustión térmica. Non? Bueno, estamos dispostos a renunciar a poder vir aquí a unha charla? Bueno, podémosla facer telemáticamente a cambio desa transición xusta, desa transición enerxética que é necesaria. Igual en ese caso sí, pero tenemos que ter algunha alternativa tamén. Non? Ora, estamos plantexando non só unha sustitución de tecnoloxías enerxéticas, sino que estamos facendo unha OPA hostil ao modelo de vida. Estánnos cambiando o modelo de vida, non sabemos a onde nos queren levar e nós tampouco nos estamos enterando do que se está facendo. Absolutamente de nada. Bueno, pois moitas grazas. Hai un concepto en economía que ás veces axuda a explicar isto que é a ignorancia racional. Xa pinta a cousa tan mal que non queres saber. Non sei se é o caso, pero o mellor é o caso. Aquí tiñamos unha persoa que quería facer unha última intervención, que pensamos que con esa xa podemos pechar. Temos outro máis, sí. E outra máis, claro, isto é que isto dá para moito. Está. Vale, eu quería facer unha pregunta a él, porque nos últimas esta mañá e enlaza un pouco coa mesa de mañá. E un pouco cal foi na vosa experiencia a facilidade para acceder a información pública sobre o parque, os documentos ambientais, que esforzo, que recursos tuvestes que empregar para poder comprender ou analizar esos instrumentos e como foron as vosas alegacións atendidas, respondidas, se tuvestes algún tipo de facilidade neste proceso ou o sistema que se entrega axuda a isto ou ao revés dificulta o coñecemento e a información pública. Gracias. Bueno, dase a particularidade que o noso parque se tramitou coa legislación anterior, co cal o tema da distancia a núcleos non se cumple, a pesar de que son estes macroaeros dos que falaba antes, e a tramitación do parque se fai a espaldas, vos comentaba, non? A espaldas da nosa comunidade, porque a empresa pensaba que non nos iba a afectar. Normalmente nada é casual, eu non creo nas casualidades. Entón, eles sabían que a nosa comunidade é unha comunidade viva, entón que iban a ter, polo menos debate, capacidade para negociar. Entón, o que fixeron foi implantar os 3 aeros a 7 metros do linde da nosa comunidade. 7 metros do linde. Entón, o Concello debeu pensar, neste caso, que non tiña obriga de comunicarnos porque a 7 metros do linde non nos iba a repercutir en absoluto. 7 metros serían 500 máis 7 de distancia ás casas. Casas habitadas en zona de impacto de sombras no propio Declaración de Impacto Ambiental da Xunta, o recoñece, é dicir, zona de impacto de sombras. Pero xa a posteriori van a facer unha valoración das repercusións que pode traerlle eso aos habitantes desas casas, por exemplo. Entón, o acceso á información se fixo en pandemia, cando non nos deixaban sair das casas, cando non podíamos ver o tabuleiro de anuncios do Concello, porque non nos podíamos desplazar, cando o Concello non sube a tramitación, ou polo menos o informe preliminar, á sede electrónica,
todo eso vai contra o dereito á información que avala a legislación europea, non? Non foi doado. Logo, bueno, os que estamos en isto, sabemos que a Consellería sube a documentación durante un período de tempo e logo xa non podes acceder, non? Todos son trabas. E como os digo tamén, porque nós somos unha comunidade que teñamos pulso, co cal podemos contratar unha consultora privada para facer os informes periciais e un equipo legal tamén de maneira privada da propia comunidade para facelo. Somos conscientes de que outras comunidades e outros afectados non teñen esa capacidade de ir a mobilización social. E logo tamén quero facer fincapé na inteligencia colectiva. É dicir, a defensa neste momento da nosa biodiversidade e do noso este ataque frontal se fai a través de inteligencia colectiva. Como observatorio, nos o vivimos en carne propia, é dicir, o que vos falaba antes de que nós temos xente por diferentes lugares do mundo, xente moi capacitada e moi cualificada que sumou a súa inteligencia para lutar contra este agravio que estamos sufrindo, non? E iso tamén hai que poñelo en valor porque a xente, cando se pon a traballar, somos capaces de moito. Moitas gracias, Ana. Pero... Perdoar por esta intervención, pero por alusións. Fernando, non podo estar de acordo co exemplo que puxeches sobre que o leite se vai fora e non se transforma. Isto é unha idea... Era o que estaba montado antes. Efectivamente. Sí. Isto é unha idea, pero non podo deixar de decirlo. O sistema agroalimentario, todo que a cadea de valor asociada ao sector agroalimentario en Galicia aporta un 6,5% do PIB. Pero mudou, aí fomos capaces. Sí, aí vou. Entonces non o poñamos como exemplo negativo, poñámoslo como exemplo positivo, aí vou. Pero referíame que no inicio non, o sea, estábamos falando, bueno, eso, que no inicio non era así. Bueno, pero só agora é así. Mudou, sí. Entón, e non só aporta o 6,5% do PIB, sino que crea moito emprego. Nós estamos fartos de recibir ofertas para enxeñeiros agrónomos e que non damos coberto. Simplemente era ese punto que me quedaba... Moi ben. Profesor Díaz Fierro, se pechamos. Como son o último que vou falar, primeiramente agradecerlle a toda a mesa a súa intervención porque eu realmente vin a aprender e aprendí moitas cousas. Entón, o único que vou falar é un pouco relativo aos montes comunais, que me parece moi importante, moi interesante, pero non son ideas miñas, sino ideas que collín de, quizáis, un informe que coñecedes todos, que é o estudo que fixo Edelmiro e Albino Prada sobre o Monte Galego, non? Entón, collendo estas ideas e aplicándolas ao que aquí se acaba de decir, o que a conclusión a que chegan eles, unha das conclusións máis importantes, é que, dado o problema que ten os 2 millóns de hectáreas de terras a montes de propiedade, que non por propiedade comunal, sino de propiedade privada, o asentismo que hai, é casi imposible facer reformas globais se non chegamos a un proceso de colectivización forzada nesa parte, vamos a chamarlle, do monte, non? Entón, se les din que a única parte que tamén ten futuro de renovación e de cambio para as propostas que teñen é precisamente a zona comunal, a zona de montes comunais, non? E, por lo tanto, aí é onde habría que concentrar as ideas e o futuro do Monte Galego. Primeira idea deles. Segunda idea, calquer uso que se faga do monte hai que pagarlo. Calquer uso que se faga do monte hai que remunerarlo. Como? Xa veríamos como. Pero incluído o uso ambiental, incluído a rede natural tamén. Esa sería a cuestión. A terceira idea, esa verdadeira, a miña pequena contribución, é que digamos, ese posible estudo sectorial, vamos a chamar de montes comunais, desde este punto de vista da enerxía, deberíase facer como unha maior amplitude que é a propia dos, vamos a chamar dos parques eólicos. Aquí estamos concentrando todo nos parques eólicos e os montes comunais. Os sumideiros de carbono é unha cuestión moi importante tamén dentro do que é o problema da transición enerxética ou do cambio climático. Por tanto, eu diría que habría que de alguma maneira imaginar ou estudiar ou propoñer unhas alternativas dentro do monte comunal, pero que non se centre só nos parques eólicos, que é importantísimo, é quizás o máis inmediato, é o que crea máis problemas sociais.
pero non é o único problema importante da transición, vamos a chamarlle, cara a un cambio climático, cara á mitigación de alguma maneira do cambio climático, non? Que máis ou menos esa sería a miña idea, sí, moi ben. Estupendo, moitísimas grazas. Pensamos que é unha moi boa síntese de que debería ser unha boa xestión do Monte Galego. Seguro que Eru está totalmente de acordo con as alternativas eu só quería facer de capitalización do monte. Poñer en valor un proxecto que temos nós na comunidade, que é o de na nosa aldea, xa vos digo, é unha aldea que sofreu moitos procesos de emigración. Na actualidade non temos ningunha casa da aldea que teña gando, non? Iso é moi... Para nós é importantísimo porque nós temos moita terra agraria e a produción é autoconsumo. A xente ten a súa horta, pero a grande extensión privada, non, de fincas particulares estaba caendo no abandono. Entón, a comunidade promove un banco de terras da comunidade, non vamos a chamalo así. Copiamos o proxecto da comunidade, do Banco de Terras, e fixémolo noso, co cal convencimos ás veciñas, particularmente aos veciños, de que nos cederan as súas veigas particulares para uso comunal, non? Co cal agora temos dúas fincas de 45 hectáreas pechadas con diñeiro comunal e que hai unha explotación gandeira de raza cachena autóctona, que é dunha moza da aldea, que a comunidade contribúe tamén como socia a manter a terra en producción e a terra limpa. Penso que é un exemplo que é extrapolable a outros lugares, porque é unha das cousas que se nos chaca é o abandono, como dicía antes, do rural. Bueno, pois con estas reflexións eu creo que pechamos por hoxe, pero antes de marcharnos, permitídeme, por favor, facer unha cuña publicitaria, porque mañá hai máis e probablemente mellor incluso. Mira que o fixemos ben, pero mañá máis e cecais mellor. Vamos a ter mañá unha segunda mesa redonda, aí moderada por Teresa, que está aquí. Os compañeiros que van a estar mañá son Carlos Amoedo, David Barreiro, Belén Rodríguez e Inés Santé, que nos presentarán distintas perspectivas do que é, de novo, o modelo enerxético en Galicia, pero desde a perspectiva sociocultural e socioambiental. Así que, isto mañán, moitísimas grazas por a asistencia, grazas polas preguntas e polo animoso debate. Xa vemos que isto dá para moito. Confiamos en poder construir un relato informado e interesante. E hoxe, esta mañán, eu estaba noutra ponencia e dixeronme hai que mudar un pouco a falar o que había outra presentación do que é un requerimento hoxe en día da administración pública e a todos que é a linguaxe clara, non? E decían, pois hai que chamar as cousas polo seu nome. En vez de falar tanto de antropoceno, ao mellor temos que falar de capitaloceno. Non sei se é o caso, pero aí o deixaban. Así que moitísimas grazas e ata mañán e un aplauso a todos. Moitas grazas.